Ola, moi boas tardes, son Natalia Lema e quería comentarvos algo sobre o batallón literario. Convidáronme a realizar un vídeo falando del. Gustaríame reivindicar, como tantos outros autores que o levan facendo a través deste mes, os 25 anos da súa creación. O batallón literario da Costa da Morte foi, así como outros grupos como Blas Espín, unha das grandes mostras da poesía e sobre todo sorprende que nunhas mesmas datas, nunha mesma década, se congregase tal cantidade de poetas e narradores na Costa da Morte. Algo inaudito e dunha riqueza extraordinaria. Cando eu empecé a escribir hai 5 anos, agasallaronme este libro titulado De Pondal ao batallón literario, 120 anos de poesía na Costa da Morte, onde se rememora a grandes como Pondal, con autores coetáneos nese momento, procedentes do batallón literario. Unha obra recopilatoria de gran interese porque é unha mostra das sinerxias que se formaron neses anos entre a xuventude que escribía na Costa da Morte e que realizaba grandes proxectos sobre o medio ambiente, sobre causas sociais que trascenderon moitísimo máis ca calquera outra cousa, non? Ao final a poesía tamén é vehículo de outras reivindicacións e de tamén protesta, por que non dicilo? Entón este libro agasalloume cando eu empezaba a escribir. Rafa Lema, un gran poeta tamén, aínda que a min personalmente tamén me gusta a súa voz como narrador, por exemplo, Flores Negras, eu creo que é un gran reflexo un dos grandes problemas que tivo a Costa da Morte naqueles anos, da loita contra as drogas. E hoxe vou vos ler un extracto deste libro de Miro Villar que espero que vos guste. Titúlase Adán desexa morrer no paraíso de Eva. Na laranxa que filtran os teus brazos, cando me fas entrar no teu dominio, nos pelos onde nagua o meu designio, oculto como o mar e os argazos. Nas mazás do pecado, nos abrazos, de goiro ser Adán sen raciocinio. No pexego zugado con condominio desexata morrer como a pedrazos. No líquido azucrado que me das, que bebo pouco a pouco con agrado, pois acórdamo o odor dunha begonia, na laranxa, nos peros, nas mazás, no pexego e no líquido azucrado, de goiro o teu sabor de Macedonia. De Equinoccio de Primavera, 1998. Miro Villar, un gran poeta que admiro. Desfrutemos estes 25 anos do batallón literario e que se convertan en moitísimos máis que quedan por vir.